Villaverde asinou coa Confraría de Noia o primeiro convenio do Plan para a Restauración Marisqueira. Está dotado con case 1,6 millóns de euros e agárdase que 200 mariscadoras se beneficien das axudas mentres se recuperan os bancos. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, e o patrón maior da Confraría de Noia, Santiago Cruz, asinaron esta mañá o convenio de colaboración para restaurar zonas de produción marisqueira do Pósito. Trátase do primeiro acordo bilateral do plan impulsado pola Consellería coas confrarías e neste caso está dotado de case 1,6 millóns de euros. Establecemos un plan de 23 millóns para inyectar, para recuperar, velar pola sostenibilidade do sector marisqueiro, que ao final vai a depender de que se recuperen eses bancos, e o grosso deses 23 millóns, eses 19,2 millóns de euros, está para asinar os convenios coas cofradías. Bueno, pois hoxe estou aquí na Cofradía de Noia para asinar o primeiro deses convenios, un convenio que está dotado de 1.600.000 euros nas dúas anualidades 26 e 27. Este convenio o que vai a facer é permitirlle á entidade que, a parte de costear o que é a recuperación dos bancos, compra de semente, que rareos, vigilancia, tamén poida compensar o traballo das persoas mariscadoras que participen neses traballos de rexeneración e, máis ou menos, segundo o plan de rexeneración presentado pola Cofradía, son aproximadamente o que se destinarán sobre 1.400.000. Villaverde apuntou que o convenio está baseado no plan de recuperación presentado pola Confraría noiesa, xa que sinalou que os profesionais son os que mellor coñecen as súas necesidades. E, nos desde a Xunta de Galicia o que facemos é aportar un importe económico para que se poida sufragar todos eses gastos, tanto os de servicios de empresas que teñan que suministrar semente ou realizar traballos, como a compensación ás persoas mariscadoras. Este é un exemplo de cogobernanza, un exemplo onde a Administración galega está en pleno contacto co sector, dándolle o seu apoio, e, isto é un dos primeiros que asinaremos próximamente nas próximas semanas. O Consello da Xunta aprobou este luns o convenio coa Confraría de Noia e apuntou que cando o Goberno galego dé a luz verde os seguintes asinaranse coas entidades beneficiarias. Para que as cofradías dispoñan deses cartos para poder compensar os traballos das persoas mariscadoras e realizar todas as accións que hai que realizar conforme o plan de recuperación que presentou cada unha das cofradías, que son as que determinan as accións e son as que establecen o importe que necesitan e que a Xunta achega para que se poida recuperar eses bancos marisqueiros canto antes. O patrón maior noiés apuntou que están aprobados 1,6 millóns de euros, pero que se executarán 800 ou 900.000 euros. Nunhas 200 mariscadoras van facer os traballos, esa é cousa das mariscadoras que collen a prestación máis ben ou buscan a vida, porque os 700 euros non dá para vivir. Ben vidas sexan, pero non dan para vivir. E por iso seguro que vamos a executar sobre 800 ou 900.000. Despois da regeneración dos bancos marisqueiros, eses traballos nós sempre os facemos, benvidos sexan esas axudas, digo, pero eu creo que fai falta algo máis, algo máis desde a Xunta de Galicia, que é un plan de eliminación de vertidos para sanear as rías e mellorar a calidad das aguas e o ecosistema marino, e habrá máis produción. Tamén un estudio fai falta dos bancos marisqueiros, xa que afirmou que no caso de Noia están sen produción no 40% dos bancos pola contaminación e o cambio climático. Cruz sinalou que 200 mariscadoras poden acollerse a este convenio, pero non todas o farán porque a 700 euros non chega. Tiña que ser o salario mínimo entre profesional, 1.200 e pico. Eu penso que tiñen que mellorar as axudas, tanto as cofradías como ao sector, porque senón levamos 3 anos de capa caída, os bancos cada vez hai un baixón de produción, e por iso hai que coller outras medidas. Eu penso que é sí, levo 25 anos de patrón e 50 de mariscador, como a min pensan algunhas persoas. As profesionais que entren no convenio poderán ter outros traballos en terra para conseguir máis ingresos. Cruz tamén rexeitou a reapertura da mina de San Fins polas consecuencias que podería ter na ría de Muros en Noia. A conselleira do Mar apuntou que a Xunta chega a unha cuantía económica por uns traballos de cuidado dos bancos que os profesionais xa realizaban sen cobrar. Tamén, xa que estamos reivindicando un pouco axudas, a Administración galega é a única administración que está poñendo encima da mesa 23 millóns de euros para a recuperación dos bancos, e tamén habrá que animar a outras administracións a que poñan o seu grano de arena e, aparte de facer propaganda e facer anuncios, que tamén eximan e bonifiquen as cuotas da Seguridade Social estas persoas mariscadoras, igual que fixeron con Extremadura e con Andalucía, que tamén acheguen unha achega
necesaria para os bancos marisqueiros galegos. Sobre a contaminación, temos as augas máis limpias e máis monitorizadas, creo que de todo o mundo, temos unha monitorización completa, temos a Untemar e temos a Rede Oceanográfica de Galicia, estamos monitorizando e temos unhas calidades excelentes, así o atestiguan a calidade dos nosos produtos. Recordou que hai activos moitos proxectos de investigación e asegurou que antes de reabrir a mina de San Fins terá que cumprir os requisitos medioambientais e de contaminación exixidos pola Administración.